éramos nós, cando éramos cativos, xogando a videoxogos, que era para nós estar diante de certos xogos que marcaron a nosa vida. Non sei, eu, por exemplo, tiro de memoria e eu non era un neno de consolas, por exemplo. Xa. É dicir, que tiña moi limitadas as miñas posibilidades de xogar, pero sempre que podía conseguir algún destes xogos, demos, mellor dito, demos de revistas de videoxogos. Que mítico eso, Ou dos cereales. Os dos cereais tamén. É dicir, os videoxogos para as clases moi populares, ao final. Para que non se podía permitir un videoxogo, pois poder xogar. Eu recordo, por exemplo, xogar a demo do Age of Empires. Mira que te encanta Age of Empires, non paras de falar de... Para que non o saibades, eu son un friki que xogo Age of Empires. Hoxe non estou en minoría, Claudia, gracias por... Non sei, que marcou para ti o Age of Empires, por exemplo? Pois toda a miña infancia. Eu creo que foi, non o primeiro xogo que xoguei, pero sí dos que máis horas botei xogando. Anda que non chegara a ningún sitio, porque creo que non acababa moitas campañas, pero eu estaba ali, sabe, todo o puto día, usando trucos, buscando trucos por aí, sí. E sigo xogando a día de hoxe, Age of Empires. Iso é o forte, é un xogo que se sigue xogando. Sí. Que iso é o forte, que a xente, porque é bo. Sí, a ver, é moi divertido. E aparte que non paran de sacar expansións, entón todo o rato esa posibilidade de volver a facer unha campaña nova. Bueno, gastando os cartos, evidentemente. 5 pavazos aí. Sí, bueno, pero ben pagados. Pero eu sí que me dou conta de que é un xogo que recurro moito cando estou aburrida. Cando teño un día estes que non sei que facer, non me apetece ler, ni apetece ver unha película, ni teño que estudar, digo, vou xogar a Age of Empires. E ali boto horas. Que boa promo, Carallo. E para ti, evidentemente, non. O Age of Empires non. No, a ver, de xogos... A ver, eu de xogos... Ao principio, ao final, xogaba na casa dos veciños, porque tampouco tiña consola, tardei. Empecé máis de xogar cos Legos e así, pero logo consola, ata Game Boy, pero tería 9, 10 anos. Idade media, bueno. Pero de xogar... minijuegos.com. Era mítico. Hubo risas... Porque coincido, obviamente. Ao final tamén internet era un pouco o noso acceso de meterse aí. E logo o mundo dos cibers. Tocache xa... Sí, tiña que apuntado, o ciber. O ciber, home, ese era un mítico. Agora xa perdeu bastante, pero para xogar en partida LAN... Bastante. Solo bastante. Solo bastante. É que eu acórdome ir a xogar contigo, por exemplo, ao Counter-Strike, pode ser. Sí. Tanto me molou que o comprei. Bueno, que teño un feixe de xogos que me marcaron, obviamente. É que vou a contar, que Xavi mo permita, vou a contar unha pequena... Sempre fago esta putada, estas puñetas. Vou a contar anécdotas de Xavi, que ao mellor Xavi non quere que conte. Ou non me acordo. Ou non te acordas. Bueno. Xavi acaba de contar que fui xogando pouco a pouco e conseguindo estes xogos moi pouco a pouco. Sí. Xavi, posiblemente, na súa casa tiña a maior colección retro de xogos que pode haber, que nunha etapa da súa vida empezou a vender todo. Bueno. E ora está recomprando todo moito máis caro. Que non, non, é mentira. Hai algún que vale, pero non todos. Non todos. Home. E que xogos xogabas ti? Pois aí desa época, me acordo en plan, sí, con dos ordenadores así, o Revolt, que era un de coches radio control, de carreiras. Non te sona? Creo que me quere soar. Non sei, teño unha portada guapísima, en plan, un coche, acción, velocidad. É verdad. E logo máis, un que me marcara moito de Harry Potter 1. Sí. Claro, porque teñas... O que molaba, que de Game Boy Advance, o de PlayStation, o de ordenador, todas as plataformas eran distintos. Non era o mesmo xogo adaptado para cada consola. Senón eran distintos. Era outro máis de RPG, outro máis acción, outro máis plataformas. E tiñan ese encanto. Puxose de moda agora. En cantas plataformas xogabas diferentes? En cantas plataformas diferentes xogabas? Me xoguei... O sea, é dicir, xoguei porque tiña un veciño que tiña Play 1, eu tiña Game Boy Advance, entón aí estando un pouco de ver a diferentes modos, entón me molaba ese formato. Pero logo xoguei máis o de Quidditch. É verdad, un juegazo, sí, tiña unha mecánica malísima, pero me parecía un juegazo. Que o teño por aquí tamén? Sí, mira, aquí está. É que trouxe ao final de xogos... Sí, trouxe unha maleta che de xogos. Outro juegazo, el Star Wars Battlefront original, non os novos sectores remasterizados que sacaron a Electronic Arts, senón estes, horas e horas, atrapada. Que máis? É que podes sacar aquí, podes traer unha hora, Dragon's Lair, non sei, coñecedes, pero tamén un xogo de aventura gráfica. Queres probalo?
Non teño onde xogalo. Non tes un PC? Non tes lector? Non ten lector. Ai, pois... Claro, sí, te lo levar. Nada, pois outro día. Pero non dixéstedes ningún mítico. A mítica de xogar ao Super Mario Bros. Pero tampouco me marcou tanto de pequeno, Pero que No. eu creo que xoguei o Super Mario Bros. Por primeira vez de adulta. Sí. O sea, de pequena nunca... O sea, nunca tive Nintendo, nin acceso a Nintendo, sabes? Bueno, xa, ese Entón, outro mundo. non Home, ten xoguei sentido ata- de que non xogo Mario Hai uns anos. se non ten Xa. Nintendo. Pero había a piratilla, a unha web que era un simulador de Mario, e ti xogabas aí. Claro, evidentemente non se guardaban as partidas e se perdías, chao, a todo avance. Non Non coñecía, sei. non. Nin Pero era... Sony, nin Zelda, non dixestes míticos, non? Que a xente coñece. Porque xa están moi vistos. É verdad. É un chulito, Bueno. Pero non sei, son míticos xogos. Home, sí, son míticos, tamén o xoguei, sí. Sí. E vos acordades vos do... Ese sí que foi o primeiro que xoguei. O Prince of Persia. Ai, sí. Sí. Pero en plan, o primeiro, que tiñas que ir saltando e se te Sí. caías nas espadas, sabes? Puro O sea, 2D. creo que nese nunca pasei da primeira pantalla porque debía ter como, non sei, 8 anos, pero, o sea, intentaba igual todos os días aí. Non chegaba a ningún sitio. Pero de onde o xogabas? Nun ordenador, dos primeiros ordenadores que houve na miña casa. O sea, supoño que sería, o sea, de principios dos 90, non sei. O sea, ordenador era de meus irmáns, sabes? Tampouco dixestes outro xogo que para min é fundamental, os Sims. Eu veixe que xoguei pouco. Non viciastedes nada. Sí, No. sí. Sí. E de vez en cando, cada X anos dame a ver nada, volvo a descargalo, xogo como un mes e logo non formos a A nunca cal? máis. 2, 3, 4? As últimas veces o último, o 4. Creo que sí. O 3 tive en CD, foi o primeiro xogo que me regalaron. O sea, físico. É que eu confeso que eu gastei mis dinerales, tiña un montón de expansións, Sí. tanto tiven que o ordenador petou, porque non lle podía meter máis. En serio? Sí, Ai, porque era un Jesús. ordenador un pouco reguleiro, non era bo, petaba xa de expansións. É dicir, eu creo que había expansións que se solapaban ou algo así. Pero pagadas. Sí, O sea, comprabas esa expansión. Sí, aí mis Ai, por dineros. Dios. E despois outra, que tamén eu recordo con moita nostalgia, non sei se donde sodes vos pasaba, o de ir ao videoclub a alugar videoxogos. Sí. E había que xogar, ao mellor, en 48 horas, o que non xogaras en todo un mes. E ao mellor viciabas un venres, non dormías, seguías viciando, descansabas un pouco, xantabas coa familia, volvías viciar e ir devolvelo. Eu facía outra metódica. Tampouco quero Sorpréndeme. contalo moito porque parece que vou a fomentar aquí a piratería, pero bueno, antes había que ser máis aguililla para xogar a todo. Entón o que facía era ir ao videoclub o martes, me gravaba o xogo e o devolvía ao xoves. E así, Gravabas o xogo. claro, E- buscar a mima meses, en plan un reproductor de CDs de LG que era específico, que había 3 modelos para gravar os xogos en físico. É que isto é xente... E non daba problemas iso. No, o sea, mira, teño aquí un. Vaya. O sea, funcionan perfectamente. Logo probamos, se queres. Sí, mira, este xa son un verbatín, Pero é que había que ser medio hacker. Bueno, hai É que que aprender. eu facía o de crear No. acceso directo en escritorio Sí. e pensaba como ese xogo Se quedaba aí. Xo tiña, e non era verdad. Sorpresa. Sorpresa, vaya, cáspitas. A Pois verdade sí. é que No, pero CD nunca copiei un CD, pero descargar todo o descargable e pasar horas buscando o crack correcto para que o xogo funcionase, Uf. vamos. Eso sí, O sea, eso creo que era unha pasei máis aventura. tempo buscando cracks que xogando o xogo en sí. Seguro, vamos. É verdad, recordar o famoso Emule, era o Emule e había outro, Ares. O Ares, sí. Eu sigo usando Torrent, Cantos virus, collemos. Colliches ti, eu non. Porque eres un hacker. Que hai que enterarse. Despois, buscando información sobre temas de videoxogos, porque claro, a ver, eu sou un nivel user, en plan, xogo Entón, que que fas xogo. aquí? Claro, a ver, eu veño aquí a cantar un pouco a mona porque nos chamaron e tal, pero realmente eu non entendo como esta xente que está por aquí. E claro, busquei como historias que hai sobre os videoxogos e quedei flipando de que hai unha de historias chulísimas alrededor dos videoxogos, Pero rollo conspiraciones ou leyendas urbanas ou... cousas máis bonitas. Ah, Por exemplo, vou vos a relatar simplemente dous
dúas historias que a min deixaronme cucú torto. Jesús. Vale, dalle. Unha das historias que atopei é hai unha fantasma dentro dun videoxogo, pero é unha fantasma real. Un rapaz un día douselle por desembalar os videoxogos do seu pai e botarlle unhas partidiñas a un xogo que se chamaba concretamente Rally Sport. Non sei se Rally Sport. Rally Sport, que é un videoxogo de coches. Ten sentido, ti con o vas rally. facendo as partidiñas e pois se consigues unha boa puntuación, pois ves aí non o teu coche dando voltas a puntuación. E o tipiño douse conta que nese xogo, nesa partida que estaba agardada, estaba a última volta que dera o seu pai antes de morrer. E ese rapaz, cada vez que xogaba os videoxogos, vía e competía contra o coche fantasma do seu pai. Joder. E nunca... Que manera de dramatizar esto. Nunca O superou. gañaba a partida para non perder nunca a volta con seu pai. Eu creo que é unha das historias máis bonitas. E digo eu, pero isto non é de cousa de videoxogos, cousas así máis frikis e tal, pois eso é super bonito. Home, si, ten o seu É unha encanto. cousa que... Pero como chegou a darse conta deso? Porque ele era moi pequeno para ter xogado daquela época e esa consola era do seu pai. Vale. Pois nada, viu que esa era a súa última partida e vía a seu pai xogar con el. Bueno, O sea, xogaba a perder. xogaba a perder. Pero é bonita, Sí, Bueno, bonito, se ti bonito. dis. A mí non me parece tan bonita. É dicir, bueno, vale, sí, dá un pouco de... A mí dá un pouco máis de yuyu. Pois plan de... dame ti unha historia, No, unha curiosidade. así. Oh, Dalle. Non sei, así. Dalle, que temos preparada na escaleta. Aparece dicindo en plan, cuenta unha historieta de unas curiosidades de historia dos videoxogos. Non tes ninguna curiosidade? Home, non sei, non sei. A única que me sei a última, hai un videoxogo de Digimon que hai un Agumon que fan como unha caracterización de Hitler. Que dis? Como? Hai como un personaje de aí. Hitler. Sí, eu tiña por aí, sí que o vira fai pouco. Con que obxectivo? Non sei, como un poñendo Agumon Führer ou algo así. E co bigote. É unha vida así, é como unha bandolera roja. É como un enemigo dentro do mapa de Digimon World 3. Pero quen fixo iso? Eso é pirata. Non, é real, do xogo oficial de Digimon, da Play 1. Non é verdad. Que sí. En serio? Home, como acabo de inventar? Ve a creatividade, Sí, teño, senón. ao mellor inventáchelo, Paco. Non sei, pois... En serio? Que sí. Bueno, pode ser, se en A ver, Dragon Ball... buscocho agora. En Dragon Ball, creo che ben, en Dragon Ball sale Hitler, pois por que non vai a aparecer tamén en Digimon? Pois sí, haberá esas referencias. Non sei. E ti tes algunha historia? No, deste palo. Claro que vos pensades que, o sea, que eu veño aquí preparada, pero este señor chamame un día e dime, veste o domingo a que a falar? E eu, bueno, pois vou, sabes? A ver, avisei hai moito tempo. Pero é certo E que non logo lle non te dixen de que explica íbamos... que vas facer, sabes? É certo que non lle dixen de que íbamos falar, Xa, eso ti tamén, macho. É verdade, E agora teño eu que saber unha historia así Imos a peor. de el Ai, niño Dios. que encontrou su padre. No. Sí, bastante fago que estuvo aquí. Pero tes algunha lembranza da túa época de videoxogos que che traia ou que che recorde? Que me reconforte. Sí. Por exemplo, mítica partidiña cos teus irmáns. Eu xogaba máis co meu primo, co meus irmáns. Co meu primo pasaba as findes enteras xogando. A Mega Drive. Que é un xogo que te xinei antes, que tiña 196 xogos nun solo cartucho. Eso molaba un montón. Solo xogábamos aos Streets of Rage. Era, o único que facíamos era xogar aos Streets of Rage hasta que morríamos e volver a empezar outra vez. O sea, era constantemente así. E podíamos botar horas, sabes, moriendo. Home, un juegazo. Eh? Hai un juegazo. Que conste que coa mala xestión da ira que eu teño, eu creo que eso me axudou moito a... a rebaixar un pouco a expresividade. Jo, pois... Eu sí que teño unha anécdota. Home, pois... Era un Que me momento. acordei agora. Dalle. Sí, os enfados que colle a miña nai cando viñades, porque a movida que nos íamos no instituto, clases pola tarde e os martes. Claro, entre a hora de as clases da tarde e a hora de comer, que facían ti e todo este grupillo? Pois vía a miña casa a xogar a GameCube, como era o único que tiña a consola de Nintendo, cos xogos estes multijugador pantalla de partida, e claro, cando chovía, eu en plan, sí, mamá, que senón están aí na calle mollándose. Pobres nenos. E claro, miña nai en plan logo en plan, pero estes son en plan, deixan aí as botas todas cheas de merda que me descalcen antes de entrar. É verdad. É E iso verdad. quedou. Eu teño 33 anos e vou a súa casa e descálzome. É unha realidade, E xogamos a pantalla partida. Sí, señores entrando na súa casa descalzándose, pero sí, sí. Teño que empezar a poñer citas ou algo así.
online. Como no Nara ou algo así, en plan, de avisar, en plan, tens que esperar 45 minutos ou 75 para poder entrar. Pero que vos recordos antes de xogar todos xuntos. Sí, miña nai enfadándose, sí. Pero é certo que... Me acordei agora. Non creo que estea mal tampouco de que cada un xogue na súa casa, bueno, que non pasa nada. Tamén o falábamos antes, tamén, de como cambiou tamén o mundo dos videoxogos. Antes, tiñas ti o xogo físico, era teu, era a túa propiedade. E agora non tes absolutamente nada. E se mañán Steam lle dá a gana de pechar, ti pérdelo absolutamente todo. E non tes nada. É que por eso paso, eu xa paso destas consolas novas. E tamén incita un pouco, porque antes, por exemplo, eu se non tiña o xogo, iba a xogar contigo a túa casa. E era guai. Agora, pois eu teño a miña libraría, xogo o que eu quero, non xogo contigo, sabes? Sí, se perdeu moito de cooperativo, é así, o multijugador en casa. A ver, tamén imagínate, o Call of Duty de mirar a pantalla onde está outra persona e vas a disparala, pois é un pouco en plan de, aquí te pillo. En plan, te vou de cachar, en plan, te estou vendo que te estás ocultando en unha esquinita detrás dun sofá. Sí, e despois o de ter as consolas, por exemplo, antes estábamos paseando non polos stands e, jolín, ves consolas que tes un certo apego, un certo cariño que dis, mola telo, sabes? Mola tela na casa, xogar algunha vez, se pode. É dicir, que cambia o rollo. Sí, o malo que logo tes todo este barullo, como eu aquí. Tes un montón de cousas. Teño un problema. Pode ser. Sempre traes un montón de cousas. Porque non sei que traer, en plan, a veces. Dinos que tes. No, logo xa me farei unha sección de periféricos ou algo, non? Sí? Pois sí, home, non sei, como non falamos de que facer no programa, pois entonces... Eu creo que deberías, porque temos aí un tempo, un cronómetro. En algún momento creo que deberías abrir a maleta e ensinar a maleta. Todo. Bueno, todo. A maleta está vacía. A maleta ahora está vacía. No, dalle. Bueno, creo que claro. Te vou a empezar, dalle todo. Dalle. A ver, eu xa quería contar un plan, falando diso de nostalgia, os xogos e consolas así, algo que se utilizaba moito antes eran os periféricos, que ao final son accesorios que metías aí para completar, había algúns moi absurdos, algúns que me dicías ti, bueno, seguramente vai ter algo de diversión. E outros que o tes e dis, pois non utilicei nunca. Por exemplo, esta cousa, non se ve moi grande así, pero é unha controladora inalámbrica de Game Boy Advance. Isto poñías encima, en vez do cable Link, mítico do Pokémon de pasar os Pokémon e loitar, inalámbrico. Por Bluetooth? Sí, somente xoguei con Lombao unha vez. Lombao é un amigo noso. Sí, hai que especificar, empezo a falar aquí con tanta tranquilidade. Estamos aquí en familia. Entón, claro, cable Link, inalámbrico. Que utilicei máis, este ou este? Os dous foron igual, creo. Sorpresa. Pero había que darlle uso. Máis cousas que... Claro, teño aquí... Isto xa non sei nin o que é. Nintendo DS... Era un adaptador, creo que... Para que vibrase a DS ou así. Uns timbales moi bonitos. Sí, eso falo logo, que xa parece que todo en plan la caja, los timbales. Adaptadores de wifi de Nintendo, para conectarte online. Xa ves, antes tenías que andar con esas cositas. Un lector de cartas de Pokémon. A ver, déjame ver. Faime gracia porque é como ter o Cash Converter aquí diante para todos e todos. Sí, que a ver, a movida é eso... Bueno, así podes toquetealo. ¿Cómo funciona esto? ¿Pasas a carta por aquí? Sí. O sea, ahora non vai a funcionar, claro, pero... non teño consola. Porque non hai consola. O sea, así. No, así, outro como sentido. se fuera unha Así. tarxeta. Como se fuera Sí. Eso teña como un lector, supostamente no xogo te leía carta. E tiñas para minijuegos, desbloquear minijuegos en algún xogos e así. Que chulada. Qué guai. É que ti eres un neno dos 90. Home, nací no 92, entón sí. No. Pero refirma a un neno dos 90 de verdad. Bueno. Sabes, que ten estas cousas e disfrutonas. Eu Ten un na miña problema. vida tive unha Game Boy ningunha. Nin a transparente, nin nada. Bueno, Non sei o que é o Pokémon. home, sí. Non sei o que é ir neses mundos en 2D. Non Pois. entendo esas cousas. Bueno, Pero- falando de Game Boy, teño aquí a Game Boy. Claro, me la iba a Barcelona, no avión me estaba aburrindo moito. Bueno, esa está ben. Claro, esta coñecías non a micro. Sí. Esa está ben, sí. Moi cómoda, a verdad. Moi... O que pasa é que a pantalla é moi hiperenana. Pero funciona. Sí, dalle. Se te xogando xa pola mañá. partidiñas? Sí, aquí ahora mismo. Eso cando estábamos vivindo xuntos. Sí. Sí. Guau. Pero, por favor, máis. Digo porque Máis. non temos moito tempo. A ver, que máis saco. Un reproductor MP3 da Game Boy Advance.
metías a CD, escoitabas música e tirías como un reproductor de MP3. Valía moito. Sí, Hostia, tío. reproducía. Oye, está súper guay esto. Vale. Sí. Máis cosas absurdas. Sí, Esta cousa de Scooby-Doo. Nintendo, que isto colles con comando. A ver, Ostras. Ve, é que mola moito esas cousas, sabes como vai isto? No, imagino que é un algo disparar. Sí, poñías o mando e enganchabas aquí. E así. Non había moitos xogos que tiveran para xogar con isto, pero bueno, era divertido. Quedabas fardón facendo así. Un pouco violencia, pero... ¿Cantos miles de euros crees que te has invertido en toda esta trangallada? ¿Cantos miles de euros crees que te has invertido en toda esta trangallada? Miles. Bueno, Tampouco te Centos, pases. sí, pero miles. A ver, pensa que tamén pirateei moito, entón ao final... o que aforrei, hai que pensar no que aforrei. Non é o que gastei, o que O aforrei. exército que non está a favor da piratería. No. Non piratees. A ver, esta cousa horrible... Oh, está do Guitar Hero. Sí, do Guitar Hero, que é un cacharro para xogar na Nintendo DS. Era máis incómodo, me sacaba aquí uns dolores aquí logo na muñeca. Xa te poñía un aviso de advertencia, tener cuidado de non jugar máis durante unha hora seguida, pero é algo así. como as cordas da guitarra, ¿no? Sí, un plan al final colorcitos, tucu. O sea, é un ukelele máis ben que unha Eh. guitarra. Sí. Co sticker a púa. Hostia. Oh, Entón decías Aí. Era todo aí. Sí, en la pantalla. Ti. Vale. En resumen, que os Isto periféricos foi eran unhas cousas antes moi da raras. guitarra en sí ou despois? Que? Isto foi anterior á guitarra en sí ou despois? Despois. Despois. Claro, a revolución foi o Guitar Hero. claro, porque había xente tan viciada que xa che faría así, xa non... Logo seguiremos con Guitar Hero, que hai outro asunto interesante. Un volante da Wii, Mythic. que teño demasiadas cosas de Nintendo, si teño un problema. Sí, é que ti tes un problema con Nintendo, pero xa é outra cousa. Este é un... Oficial. Sin comentarios. Non sei, queda medio programa. Non sei realmente se lanzarse a facer a performance esa con Claudia ou primeiro facer isto e despois lanzarse a performance. Sí, mellor así. Primero esto. Sí, Sí, rápido. vale. Vale. Pero díxeme falar dos bongos. Pero non vas a falar despois cando fagas eso Vale, secreto? vale, Pois fala ok. dos bongos. Son uns bongos, xa está. Veña, dalle. Tanto a poñerse así. Estamos falando de videoxogos. E evidentemente continuaremos falando de videoxogos. Sí. Dalle. Pero o certo é que nos demos conta que os primeiros videoxogos que podemos falar que existiron son os xogos de mesa. E queríamos aproveitar, xa que estades todas Que e todos hiladito vos eso, aquí, esa frasecita. para botar unha partidiña con vos a este xogo que non nos fan promoción, pero en ¿cómo se chama? Atila, no, Alita Comic. Ah, vale. Véndeno por un módico precio, non hai promoción, pero queríamos xogar con vos. Témolo feito xa outras veces e a verdad, nin tan mal. É divertido. Pasámoslo ben con público xogando aquí ao Tranvía Mortal. Dalle. Non sei se coñecedes o Tranvía Mortal. O Tranvía Mortal é un xogo super mega divertido que consiste en decidir por onde tes que desviar un tranvía e matar a persoas que están nunha vía ou matar a outras persoas que Un están... que prefieres de toda a vida. Exactamente. E queríamos xogar con todos vos. Aquí vemos o famoso bifurcación da vía. Vou deixar por aquí para que o teñades en mente, se colle por aí. E a idea é ir sacando cartas e vos tedes que escoller público por onde vai ir o tranvía mortal. A idea é que van a aparecer cartas super cookies, super bonitas, imposible mandar o tren por aí, pero a continuación desa carta aparece outra malísima e tedes que decidir, pois, se queredes, imagínate, salvar a un neno co seu can, pero a vez matar a Hitler e acabar cun xenocidio. Iba a dicir outro político. Que está pasando hoxe con... Esa é moi sinxela. Bueno, pero non sabes quen está na outra vía. Como non? Ah, vale. Claro, que pode haber, hai dúas vías. Vale, entendeste no xogo, non? Expliqueino fantásticamente. Sí, Creo que se entendiu perfectamente. Mellor Así que descrito non puido ser. quero que os meus amable xente collan a carta e vos ides a ser pois unha das vías e tedes que decidir se matar a vía de Xavi ou matar a vía de Claudia. Ah, bueno. Colle unha carta e le que pon. A primeira ten que ser, non? Claro.
Bueno, vale. Non están colocadas, A ver. Un saco lleno de cachorritos. Oh, que cookie! Imposible Oh. pasarlle un tranvía. Vale. Leo. Le. Sí, sí, A por ver, favor. un chaval y que di, ¿qué pasa, gente? Y chamase Paco. Como se chama? Paco. Oh, Paco. matar a Paco, eso é horroroso, ninguén o faría. Vale, detrás, a continuación desa bolsiña de michiños e de cachorritos, está... Tarará. Leo. Un bioterrorista tratando de convertir la viruela en un arma. Horroroso, hai que lle pasar un tranvía. E, despois de Paco, está... Os xinetes do apocalipse. Tamén terrorífico. Bueno, mellor son magos. Tedes que decidir a quen pasa o tranvía. Se por Xavi ou se por Claudia. Non sei como facer, se levantamos a man ou un aplaudito, como se di? Aplaudímetro. Un aplaudímetro. Bueno, cabe inventar, Aplaudímetro. Vale. Vía de Xavi. Pero que era? Ui, moi leve aplaudímetro. Matar a Paco máis os xinetes do apocalipse. Home. Es que O sea, Paco... esto é todo por los perritos, ¿verdad? Vale. Home, a ver, que Paco ese non sei por qué, pero non me ten moi boa pinta... Vale, De ser moi majo. Que outra máis. Pa ti. Sí, así despois ordenoas. Vale, comezamos por Claudia. Esos dibuxos son buenísimos, tío. Que pena non ter unha cámara aquí. Unha excursión de nenos de primaria. E que aparte hai un deles que vai así. ¿Sabes? O sea, son increíbles. Que cookies e que xente máis maja. A ver... Ai, cuántos clips. Una científica que acaba de descubrir la cura para el cáncer. Y más diativa. A tomar por el culo el cáncer. Vese moi convencida. Xa morrín outra vez. A tomar por culo. Detrás Toma desos por culo. preciosos nenos está... Un insufrible multimillonario de bitcoins de 19 anos. Trátase dunha inversión lógica. Eu creo que xa nesta falta que votedes. Como? O sea, un criptobro. E detrás de esa señora científica, un asesino absuelto por un tecnicismo. malditos tecnicismos xurídicos, Sí, sí. A quen preferides Bueno, está por aquí salvar? paseando moi pancho. Quen queredes que o tren pase pola vía de Claudia? Aplaudide. Non fai falta, Xavi. Quedou claro. Veña, outra máis. Tens que barallar A mí mellor está esas cartas. encantando, a mí está encantando. Dalle. A ver. Va. Papá Noel. Claro que llegan esas fechas. Nah. Aí. ¡Toda tu familia! Este quere que pase pola de Claudia, Vale. A ver. Detrás de Papá Noel está... La chica que más odiabas del instituto. Más te pongo unha carita en plan de... Vale. E detrás da túa familia está... Un científico loco tramando un plan malvado. Ten un aire a Einstein. Quen quere que o tren pase pola vía de Xavi? Bueno. Está irregulado. Hai xente que non lle ten aprecio a algún tío, tía. Quen quere que pase polo de Claudia? Bueno. Un valente, moi ben. Botamoslle outra. Veña, última. Va. Eu estou no pasando caralludamente, fora coñas. Non, xa te vexo. Sí. A verdad que estou no disfrutando. Sabes cantas coñeches ti? Bueno, vale. Un xoven artista creando a súa primeira obra mestra. Que nea foi ese? No. Un guardabosques ayudando a una tortuga en peligro de extinción a cruzar las vías. Pobre Mítico tartaruga. guardabosques que ayuda a tortugas. Sí. Tortugas de monte. Sí. As que hai no Pedroso. As míticas. Un operativo de Al Qaeda. Malditos volveron. En forma de chapa. El líder de una secta peligrosa. Bueno, Outra na que non hai que votar. aquí que tiñamos Un artista creando a súa primeira obra maestra
e Al-Qaeda. É un operativo de Al-Qaeda. E aquí tiñamos... O guardabosque da Tortuga do Monte. É o líder dunha secta perigosa. Despois, se non o sabedes, é que isto parece que estamos facendo a promoción do xogo, pero non é verdad. Hai como unhas cartas cuestión que lle pon como cuestións a esas persoas boas para non facelas tan boas. Como información a maiores. Sí, é dicir, ao mellor este artista é super guai, pero eu que sei, é realmente un asasino en serio encuberto. Asasina para facer obras de arte. Está escribindo un libro acerca das ventaxas económicas do esclavismo. Por se había dúbidas de por que vía iba a ir o tren, pues... A ver. A ver que lle pasaba ao gardabosques. Dirige un encantador hogar de acogida para huérfanos con problemas. Como? Repite. Repite. Dirige un encantador hogar de acogida para huérfanos con problemas. Bueno, a ver, estades xogando en contra miña. O sea, Ai, mamá. queredes que morra eu directamente. Vale, Aplaudiment, a ver, bater de palmas para Xavi, Opa. para Claudia. Unha última máis. Ahora te entró ganitas. Unha ultimita. Vale. Dalle. Vale. Pero tamén con información destas movidas. Vale. É que lle dá... Quero ver se hai algúns así interesantes. Oh, que bonito. Espera. É que xa vin. Sí, eu tamén. Vale. Veña. Una piscinita llena de bebés. ¡Qué asco! Non Serán sei, é en estos plan de... que levan os nenos al día que aprendan a nadar, cando Non son sei. bebés. Están con as caras aquí. Un É que autobús. mira este. Un autobús escolar cheo de nenos. Todo con cosas... Con Que infantil. dilema. Nenos ou bebés, está jodido. Sí, aquí todo se decide na carta maligna. Las Kardashians. Tu gemelo malvado. Hai alguén que teña algún xemelgo? Non. Colle outra. Outra mala. Que se sintan identificados, porque... Unha boa? Unha boa, sí. No, unha mala, perdón. Que, a ver, vou ler esa porque, o sea, se leo isto ya me matan. Unha princesa esperando o primeiro beso do amor verdadeiro. O sea, matadme. Pregunta, cuestionamento. Esos bebés... Non creo, ¿eh? Está siendo entrevistado por la televisión. Bebés entrevistados. Por la piscina. Va a ser la próxima estrella del rock. Dame unha mala. Sí, vamos a dar máis malas. Non me pareceron tan mal. Bueno, das Kardashian sí, pero... Bueno, ¿qué tiene de malo? El abusón de tu infancia. E aí xa me sinto máis identificado. O propietario dun lucrativo negocio de peleas de cans. Cámbialle lucrativo negocio de peleas por cans por lucrativo negocio inmobiliario. E deixámolo aí. A quen votades? Podes ler as túas cartas, porfa? Sí. Porque con tantas cartas xa me... Un autobús escolar cheo de nenos, o teu xemelo malvado, que vai ser a próxima estrela do rock, e o propietario dun lucrativo negocio inmobiliario. Xavi? Piscinita llena de bebés. Supoño que o abusón o das Kardashian. Os dous. Vale, as Kardashian e o abusón da tua infancia. Aplausos para que o tren pase por a vía de Claudia. Oh, cuidado. Pola vía de Xavi. Aplaudiron, son os mesmos, pero aplaudiron con máis ganas. O sea, acabades de matar unha piscina chea de bebés. Cando cheguedes a casa, vos sentades a pensar, Reflexionade. vale? A ver, é que aquí están moi turbios os nenos, É que mira, A ver, o gracioso das cartas son os propios dibuxos en sí, é que son moi Sí, graciosos. as cartas son increíbles. Son graciosísimos. Son increíbles. Vale, Veña. É tempo suficiente para o que queres facer? Sí, Sobraría tempo? penso que sí. Queredes enredar con algunha cousa? No. Queres ir á túa Sí, performance? quero ver esa merda. Vamos a facer performance. Montas, xa está montado, non?
Sí, pero déxame presentar o mellor. Sí, Non vale. así, en plan, ala, monta aí. Xa está? No, vale. O sea, eu creo que estaba aquí con todos os periféricos e toda a movida. Dalle. Vale. A ver. E acabar con este cacharro tan precioso que podía poñelo para xogar, pero non tería tanta diversión, porque como estamos con Claudia, a.k.a. DJ Misa, pois tiña que facer algo de DJ. Entón, os dos estudios de Activision de Guitar Hero tamén sacaron esta movida, el DJ Hero. Así que, vamos, epa. Así que imos darlle uso e a ver como se defende Claudia con él. Así que vou encendelo. Se queres comentar algo mentras... Creo que Claudia me dixera que nunca Configura. xogara tal cousa. Eso no. É su primeirita vez. No, claro. É unha O movida. sea, e xa auguro que non vai ter nada que ver con pinchar de verdad. O sea, pero nada. O sea, que bueno. Non me xulguetes por eso. Vale. Bueno, yo vou poñer aí, que ao final isto inalámbrico. Debería... Pero que avances tecnolóxicos, Xavier. Xa ves, A ver, Ti sabes como vai? Yo explico. No, Explica claro, pa sí, todo o explicarmo. mundo. Porque Bueno. si fose de verdad, xa esto teña que estar aquí, o sea... Xa, pero no. El mundo destos periféricos non quere poñer tan fácil. Vale, cosas así. Ah, sí. Así do revés. Entonces xogos como la botonera. Ui, Que Ui. pena non ter unha cámara aí, espera. que apuntara pa... Aí teño que meter o xogo tamén, que é verdad. Vale. Cal queres, o original ou o pirata? Joder, xa. Pois original. É que teño os dous. É que nun sitio así non podemos facer esas bromis. Buah, estuvo moi Ahora xa non se pode. Cas novas consolas destas agora xa non se pode facer eso. Así que... Arriba e abaixo, e abaixo e arriba. Ah, pero a xente está o vendo, claro. Sí. Claro. Ah, vale. Eu pensei que vai xogar Claudia sola, vos escuita. Home, non, era pa velo, obviamente. A ver, pois, aí vai. Como é o cursor aquí? Deste, non? Aquí, arriba e abaixo e abaixo e arriba. Ah, vale. Pois, En teoría o que queres poñer é a prova a Claudia e arruinarlle a súa carreira musical. Básicamente. Básicamente. Bueno. Aí va. Entonces... Sigue complicado este... Sí, sí. Non me acordo nin que cancións ten, así que creo que ten algunhas remixes de Randy MC ou algunhas de Daft Punk ou así. Mira, ves? Ves cómoda? É que colocaches mo do revés. Que non é... Claro, por iso abaixo era arriba e arriba era abaixo. Pode ter sentido. Dios, que volumen. Buen fader, Supoño que... non Eu estou cando con- Xavi me propuxo a cousa... Ah, xa empezamos. Díxenlle, pero isto que é para xogar todos? E dixo, no, xoga Claudia. Ti Home, miras- como vai xogar todo o mundo? Home, se queren xogar aquí, estaban claro que poden, pero... Home, non temos tanto espacio e tempo para facelo. Bueno, supoño se alguén se chega a animar, abrimos os platos para quen queira. Ah, por que fago mirando? Se eu tiña unha televisión. Sí. Es Imaginas mago, que nunca para de cargar? Hai xogos que siguen cargando. Ai, tiña outra historia triste para contar, non a contei. Dai, ok? E o verde. Verde. Estou chosca, Non, a resolución tamén non é máis óptima, Vale. Como viciaches, Como Xavi? cambio Tes todo isto? completado. Bueno, tampouco teño tanto. Como me movo aquí? A ver. Ah, vale. Aí. Estos que eran fases, bueno, que tiñas canciones. Que non me acordo cando tiñas aquí. O inicio rápido, tes en... É Como que botón máis. Teño que escoller, entendo. Sí. Queredes escoller vos? Ai, sí, que coller aquí a xente. Creo que estos son como fases. E logo dentro desas cancións. Mira, sabes o que Fai podes moito facer? que non xogo. Dalle o sticker, que se movan todas sin parar. Aleatorio. Cando alguén diga para, parades. Pois traxe a Maxez. E aquí... Ok. Pois tes mixes aí do que queiras. Pero teño que podo escollelo.
Podes collelo? Penso que sí, ¿no? Ou van todas... Pero que creo que control tamén van... de Non, test, non que van todas seguidas. Pois eu tengo un mix, pois ala, máis Dalle, difícil que lo dalle. pone. Que xa coller o personaje e Pero todo eso. vexete moi desenvolta para ser a tu primeiro xogando, Eso é verdade, A ver. Sí, sí. Eu antes non lle sabía dar o start das máquinas dali. Pero mira Tuve que dar ela. En serio. Mira qué cara... Qué cara de... ¿Dónde está? Qué cara de cabrón ten este tipo, tío. Xa, é a É verdade. malísimo. O sea, Que mincha. voy a Pero esta tengo un mierda. gorro fardón. Este. Escoger A xente auriculares. está- É xente plato. non veo No que me nos voy a rayar vemos. tanto, Son escenarios esos. Medio. Sí, va. Sí, intermedio. Tampoco vamos aquí a... En Qué sí tes movida, os tres eh? botóns e logo momentos que scratches, que Que ves teño como que unhas mover líneas. os botóns e... O sea, mover esto dalles Si, cando vexas unhas líneas é para mover o fader. El faida ten que estar no medio. Sí, Sí. creo que sí. Debería. que Hai non. récords Que vai moi- loquísimos do Guitar Hero, Hai récords? Loquísimos do Guitar Hero. Que Hombre, van sí. aí ao segundo. É que eu fai moitísimo que non xogo, verdade? Eu tiña isto guardado. Mima, pero eres malísimo, Ten unha cara... Calao. Uf, no entiendo nada. Vale, o azul. E o azul é para scratchear. Vale, o sea, Por eso o azul é tiki tiki tiki. no entiendo, Real. Ojo, cuidado. Vale. E o rojo tucu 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 tucu. O sea, de verdade que non entendo nada. E aí era o fader. O sea, que pulso e muevo. Pulso e movo. Claro, cando fan unhas líneas esas é o fader. Fader, vale. Pero para que me vale esto, entón? Non me vale para nada. E que significa cando que apareza esto aí? As flechitas. Sí. Ata que Wichi, se wichi, wichi. Pichi, pichi, pichi. Non sei como é o término exacto, sinto. É moi absurdo, Non o está sendo moi fácil. No. É que non o entendo. E que conclusión sacamos de esto, Carlos? Que conclusión sacamos de los periféricos? Periféricos. Que? Estás sordísimo. Que conclusión sacas dos periféricos? Que ao final non... Bien ou mal? Os periféricos moi ben. Bueno, pero xa como funciona para unha DJ profesional. Queres probar ti? No, eu non sei. Si perdín a máquina a xogar as máquinas, perdín ali. A ver, pero acabo de entender unha cousa. Ok. Cando aparecen liñas así, Sí, é cando hai que mover isto. sí. É que te dixen antes. Ya, pues non te estaba entendendo. Bueno. Claro, ahora. E eso non se pode conectar este couso aquí. Eso da DS. Digo, porque como hai unha guitarra, Sí, me di conta que podes conectar a guitarra. Pero non teño, deixei en casa. Que querías, que trouxera máis cousas? Claro, non sobraba. Non xoguedes a esto. O sea, desrecomendado, vale. é como ChatGPT dentro dos DJs. Quita o traballo. No, no. A mí me parece unha cousa complicadísima, Sí, eu non o recordaba tan difícil, a Eu verdad. non sei se a xente disfruta xogando a esto. Pero aí está. Pero acabaches. Sí, acabei, sí. You rocks. Supoño que fixen o mínimo de puntos posibles. Parece unha loucura. É unha bestada, Sí, Pode quedar así, É xa. unha bestada. Ou queres continuar? E non podes No. improvisar ti cousas. Creo que había un Facer- modo, pero creo que facer está no as túas- 2. No 2 creo que sí que ten ese modo.
É que molaría, ao mellor, se houbera a posibilidade de que fixera as súas cositas, aí, as súas cousiñas, que fixera algo, Xa, pero... todo o seu tempo. Que vos pareciu o DJ este da Niwi? É complicado, Diría. Xa, Eu creo que o Guitar Hero, É máis doado, máis máis doado. intuitivo. sí, porque das aí a e xa un pouco está, pero isto é unha pero está movida, bastante currado. O Eh? sea, a maquinita, sabes? Pero parece unha movida porque parece real, o sea, en plan, totalmente real. Bueno, a ver. Non denostes o meu traballo, Es- cabrón. Bueno, tío, conseguí. O intentaste de que chegaste ao estéticamente está bonito. Sí, no, perdona. Bueno, pero acabaches. Pero Por favor, no, un forte o sea, aplauso para non Claudia, que gastes tamén o esos cartos, intentou, Néstor, joder. sabes? E non é tan fácil, é como aparenta. No, no, fácil non é. Que va? É dificilísimo. Posible. É que creo que ainda O sea, ensayando... costoume un montón entender que cando a liña iba para dereita había que facer así, pero iso igual é problema meu. No, no, pero é dificilísimo. Pero os É unha colores, movida. colores é o que axuda. E isto que onda? Pois mira, estes son uns bongos, bueno, xa se ven que son uns bongos, que isto é un xogo de GameCube, que era el Donkey Konga, Donkey Konga. sí, Donkey Konga, de la Conga, de Jalisco, pero eran un xogo de música, en plan de xogar cos bongos e pasabas as cancións. Entón tiña, ten aquí un sensor de audio, entón tamén facía palmadas, 1, 2, e tiñas aí covers de, tiñas unha de Queen, tiñas Jackson 5, algunha así máis rock clásica. Non o tes ese. Non. Ah, ese sí que me hemos molado que o trouxera. Ah, pois podía traelo. A ver, terías que alugar unha furgoneta grande para traer todo o que hai na túa casa. Tamén. Porque hai unha chea de cousas. Pero outro día si xogamos, un día así que prometo e o traemos, porque sei que a mí este sí que me divertira moitísimo. E máis porque tienes que facer rápido en plan di. E boa, a veces ia aquí con un mira, toca. Si, non, é que afunde. Uh. É como... é suave tamén. Toca. Hostia, non me esperaba así. Pensabas que era plastiquete... Pensaba que era ser blandito, sabes? En plan Sí, como... máis bullidito, así máis. Sí. Bueno, se alguén quere tocalo, Como pode unha tocarlo. almohada. Sen ningún problema. E aí. Joder. E non sei se teño máis cousas, aquí creo que non. Aquí xa teño cousas. É que trouxeches unha maleta chea de cousas. Sí. É Eh, que dixen, traio todo. O sea, así, principal. Porque non sabía logo se iba a contar todo, non contar nada. Isto todo teno na casa ou tuvo que pasar pola casa dos seus pais? Ah, home. non me imaginaba eu que xaran ter todo na casa. No, ahora en casa na 64 é tan feliz. É que isto falaba ao inicio, eu para min é a maior decepción de adulto. Eu pensaba realmente, eu sigo pensando que de adulto iba a poder xogar o que quixese, cando quixese. E non é verdad. Non. Ojalá. No, Pero, o sea, teño responsabilidades Bueno, Cona. que non me deixan xogar, nin botar máis. Eu non sei como fai o Iago, non sei onde estará, pero, Bueno, encantaríame xogar, tío. Pero é como todo, como poñerse a ler. Ti les. Moi Claro. pouco. Ah, pero é que buscarías. Pero se que un quere coller tempo, Xa, pero é certo que Pois eso. penso neso das horas que podía estar viciando, non, e ora non sei se a moita xente lle pode pasar, eu falando con xente xa adulta, di o mesmo, non? O que se fai para xogar é, estás a mellor 5 meses sin xogar a nada, chega unha fin de tonta e non durmes. E depois volvas outros 5 meses sin xogar a nada. Sí. A miña vida dos videoxogos ahora mismo é así. 5 meses de nada e depois a xogar. A mí eso non me pasa, eh. Ti tes O sea, non xogo todos os días, pero... Jot, que o sorte. sea, no, durante o mes xogo varias veces. O sea, Pero a que lle vicias, aparte do Age of Empires. por si Pensei tenía... que fixera- Pois si tiña pouca cara de lesbiana, ao FIFA. O sea, Aí estás practicando para xogar despois. sí. E... ao... Como se chama? Horizon. Ah, Horizon. Ah, guai. Sí, Juegazo, me flipa. Un dos meus xogos favoritos, sí, sí. Está guai, gustame moito esa. Eu prefiero aí construir. É tipo que te pos así. Va, é que nós temos nos Mequeme que temos o debate de a min gustan os xogos city builder, construción, economía, ter unha libreta ao lado apuntando, en plan
Se o coiro vale tanto e o comercio nesta cidade que saco lle Eu iso fago co FIFA. co FIFA. Sí, porque cando xogas en modo carreira, bueno, non te interesa, pero cando xogas en modo carreira, tes o sea, podes ter academia de xogadores, sabes? Non como canteira. Entón, cando os ficho de chavales, anoto en plan, canto teñen de potencial para cando suba acordarme do potencial que tiñan. Ostras. Sí. Que currao. Sí? Sí, sí. Que forte. Eu a pagar unha casa no Animal Crossing. Que? A pagar unha casa no Animal Crossing. Está de moda outra vez, Pola pandemia. O Animal Crossing volviu, Sí, verdad. Volviu. está de moda. A mí Sí, sí. eso non me chama nada, Non me Eh, chama nada o Pues mira Animal que Crossing. que fes un juegazo, Cero. Sí, pues pasas un rato aí así todos os días, plan 20 minutiños. O sea, pero é como un Deforestas Tamagotchi, aí, pero... colles vallas, esas cousas. Ai, Logo non descoras. falamos dunha cousa. A ver. Bueno, de media programa non falamos. Os xogos de mentira. Ah, é verdad. Sí. É o Club Ced, Íbamos falar, moitas cousas. hai os videoxogos míticos que falamos xa, pero queríamos comentar os xogos míticos de móvil que cando Ah. che aparece o anuncio, parece un xogazo Con unos renders increíbles. que dis, estou xogando Age of Empires no meu móvil, wow! E é mentira. E despois descargas e realmente é un Candy Crush cutre con 3000 anuncios por minuto. Xa, bueno, dos anuncios sí que Sí, tío. sacaba de quicio. E dis, pero en que estafa caín outra vez? Pero caes continuamente, é como que dá igual, sigues caendo. Ah, E non falamos deso, tío. bueno, pois para a próxima edición, Sí, se nos invitan, sí. aquí estaremos. Pois nada, o tempo xa rematou. Hostia, isto dicía o Xabarín. O tempo xa rematou. Dalle. E nada, unha chulada trae tantas cousas. Hai que recollelas agora moi rápido, como nos dixeron antes. Sí. E nada, moitísimas grazas por estar con todas e con todos nós. É un Deixa placer compartir tempo con vos. E moitísimas grazas á organización por convidarnos e por pasar un tan bo momento de risas e, bueno, falando de movidas de videoxogos. Sí. Así que nada, como sempre decimos, que Invent. sexades moi, pero moi felices. Ala. Gracias.